Tras comprobar o bo estado en que se atopa a cimentación do inmoble, os operarios traballan agora para asegurar a estrutura do Pazo do Martelo e comezar coas demolicións interiores do edificio. A cimentación está mellor incluso do que se poidera prever, é unha cimentación consistente que se fixo na remodelación grande, non, que houve no Pazo a finais do siglo pasado. E entón, esa circunstancia tamén permite ser optimistas en canto aos plazos e poder avanzar máis do que ao mellor se pensaba en primeira instancia, non? Entón, agora están xa con eses traballos, insisto, de asegurar a estrutura para seguir avanzando nas demolicións interiores e a partir de aí, unha vez que estea o edificio baleiro por dentro, non, por así dicilo, empezará xa o que é a segunda fase, que é a construción do que está proxectado, non? Ademais de rehabilitar o Pazo, restaurando a súa imaxe orixinal, que implicará mesmo a eliminación da galería, esta actuación permitirá acondicionar o edificio para volver a coller a biblioteca, poñendo fin aos graves problemas de humidades. O obxecto da actuación fundamentalmente é a rehabilitación do edificio, non? O edificio que temos a día de hoxe non é o Pazo orixinario, nin siquiera semelles en algunhas cuestións, noutras en absoluto, pero ademais de recuperar o que sería un pouco a imaxe orixinal do Pazo, ou a imaxe anterior a estas obras que se fixeron a finais do siglo pasado, do que se trata de rehabilitalo tamén no sentido no que a estrutura en sí adoece dunha serie de patoloxías propias do avance dos tempos. Estamos a carón do mar, o cual afecta tamén moito a estrutura, e ademais tiña uns problemas moi importantes de humedad, non? O proxecto está financiado con fondos europeos e a orde de subvencións establece que deberá estar executado en setembro deste ano. O bo ritmo a que avanzan as obras fai que dende o Goberno sexan optimistas en canto ao correcto cumprimento dos prazos.